cata de calificación de colleita, bueno, pois a primeira cata que se realiza en Ribeira Sacra, bueno, se basa basicamente en decidir se a colleita vai ser darlle unha nota xeral un pouco dos procesos de elaboración que vamos ter para esa campaña. Como sabemos, Ribeira Sacra é casi o 90% de tinto, o viño máis representativo da nosa zona, entón sempre facemos a cata de calificación basada no tinto. O que facemos é coller dúas bodegas representativas das distintas zonas, porque o temos así plantexado dende fai moito tempo, coller bodega grande e bodega pequena para ter tamén todos os sectores. Como Ribeira Sacra é moi diversa, pois o que facemos normalmente é coller dúas bodegas distintas de cada subzona e representadas, é dicir, collemos unha bodega grande e unha bodega pequena. Estas alternamos durante todos os distintos anos para que haxa en distintos anos distintas diversidades. E despois a xente que está catando, pois hai xente profesional que pertence ao panel de cata como a outras asociacións galegas, tanto de catadores como de sumilleres ou de distribución. Evidentemente, se as puntuacións son boas dende o principio, pois isto pode repercutir en que a xente que poida ler esa noticia que vamos dar pois un poquinho de bombo, non? Pois que o lea todo o mundo e que se é excelente, pois a xente pois teña esa curiosidade de, bueno, pois como este ano é excelente, pois vamos a probar os viños da Ribeira Sacra.